para um falante de galego, achas fácil entender o português? Sí, para min sí, pero claro, hoxe en día, pois, moitas veces na Galiza, pois, temos un illamento casi completo da cultura portuguesa, ou seja, a non ser que sexa por vontade propia ou por iniciativa propia, pois nos medios ou na escola ou así nunca vemos cultura portuguesa, non hai como cultura portuguesa. Entón, estar illados, non estar en contacto coa cultura portuguesa, pois fai que sexa máis difícil que non coñezas, que a xente xeralmente non coñeza as variantes de portugués, non? Aínda que naturalmente, por falar galego, por saber falar galego, xa sepan falar o idioma, non? Pero claro, moita xente tamén pois, ten un dominio, sobre todo moita xente que é español falante, pois ten un dominio do galego moi malo. E, como consecuencia dese malo dominio galego, tamén ten mal dominio do portugués. Entonces, pois, claro, e aparte tampouco axuda que todo o mundo portugués sepa falar español. Porque, claro, Hum, obviamente, pues, era un país moito máis grande que está ao lado, pois todo o mundo portugués sabe falar español. E moitas veces é máis sinxelo que fales español porque están máis acostumados a escoitalo, non? Que non o galego, que moitas veces descoñecen no hasta. hum. Entón, o sea, sí que é fácil, pero claro, sempre e cando pois teñas unha introducción á fonética portuguesa, porque obviamente a fonética portuguesa é moito máis diferente Hum. pois, que outro está. Pero sí, para mí parece pues eso, é moi sinxelo, é como, non sei, ir ao mesmo país. Hum. Então, para ti, por exemplo, qual sotaque de português achas mais fácil? Português de Eh, Portugal ou português brasileiro, por exemplo? a ver, xeralmente o que me parece máis fácil é o do norte de Portugal, pois por Faz sentido. sentido, non, faz sentido. Pero bueno, a verdade é que o do sul de Portugal, o de Lisboeta e tal, ás veces sí que pode ser complicado. O sea, resulta moito máis fácil moitas veces entender xente brasileira que Hum. xente en plan do sur de Portugal e así. Porque eso falan así un pouco máis, non sei, os fonemas non son tan cortadas as palabras, É entón é mais máis fácil de entender aberto. todo. Claro. Claro, en galego non se fai iso de cortar letras, de cortar palabras, non se, o sea, xeralmente pues, dis todas as letras dunha palabra, non é como en portugués, en plan perquintes, perpintes, perpintes, perpintes. Entonces, Sim. claro, a veces é máis fácil de entendelo, non?